Onte escoitamos o alcalde Abel Caballero presumir do outorgamento de 106 novas axudas de emerxencia a familias en situación de vulnerabilidade social. O que non dixo Caballero é que a tramitación destas axudas de emerxencia chega a demorar até 2 meses en tramitarse. Desde o Bloque Nacionalista Galego temos que dicir de maneira rotunda que é obsceno e raya case na pornografía política que o Goberno municipal utilice esta cuestión como un elemento máis no seu permanente autobombo propagandístico. Sobre todo cando falamos de que a media das axudas outorgadas no que vai de ano é de apenas 336 euros, menos do que o Concello paga aos membros da corporación por asistirmos a un pleno ordinario. Este tipo de declaracións propagandísticas son a demostración da insensibilidade social do Goberno municipal de Abel Caballero. Un goberno que destina máis recursos a subvencionar aerolíneas privadas en Peinador ou a luces e adornos de Nadal que a atender as necesidades das máis de 60.000 persoas que, segundo o índice Arope, están en risco de exclusión social e pobreza na nosa cidade. Falamos deses centos de persoas que fan as filas da fame tendo que acudir diariamente a organizacións asistenciais, a bancos de alimentos ou a comedores, ou a esas máis de 200 persoas sen fogar na nosa cidade, nunha cidade na que se siga a producir cada día un desafiuzamento sen alternativa habitacional. En lugar de fachendear dunhas poucas axudas nunha actitude que nos lembra moito a indecente caridade doutros tempos, o que ten que facer o Goberno municipal de Vigo é mobilizar máis medios e máis recursos para axudar a quen máis o precisa. Hoxe o Concello de Vigo conta cun orzamento municipal de máis de 400 millóns de euros para este ano 2024. Pero o que fixo Abel Caballero foi reducir dende o ano 2020 nun 48% os recursos dedicados a axudas sociais no Concello, pasando de 2,5 millóns de euros no ano 2020 aos actuais 1.200.000. Mentres, iso sí, triplicaba neste mesmo período o gasto no seu particular parque temático de Nadal. Desde o BNG temos que reiterar que é inaceptável a situación de colapso que viven os servizos sociais municipais por falla de persoal, con esperas de até 10 semanas para lograr unha cita coa traballadora social e tendo que emitirse fora de prazo informes imprescindíveis para a tramitación de axudas de subsistencia como son a risga ou o ingreso mínimo vital ou para atender requerimentos xudiciais en procedementos de desafiuzamento. Inda que axudar a quen máis o necesita e combater a pobreza e o empobrecemento non se preste a inauguracións ou a infografías, facelo ten que ser unha verdadeira prioridade na axenda política do Concello de Vigo. Por iso o BNG seguimos a defender con absoluta firmeza que o Concello de Vigo ten que converterse nun verdadeiro parapeto social que protexa a maioría social que representan as clases populares e traballadoras, que axude de verdade as persoas empobrecidas e que evite que máis ninguén quede atrás. Nese sentido, temos que denunciar o cinismo olímpico de Abel Caballero, que mentres presume, sen arroibarse, da esmola dunhas poucas axudas de emerxencia, ten vetado co seu rodete absolutista no pleno poñer en marcha unha estrategia local contra a pobreza e o empobrecemento na nosa cidade que inclúa, entre outras medidas, a creación dunha renda social municipal compatível con outras axudas e subsidios, para o que o BNG propuxemos mobilizar, destinar 10 millóns de euros do total de máis de 200 millóns de euros que existen na actualidade en remanentes municipais. As viguesas e os vigueses o que precisan e o que merecen é de máis política social e de menos propaganda.